Os rapaces de ensino secundario que suspenderon algunha materia para setembro encontranse este ano cun contratempo que non esperaban. Non teñen transporte escolar nesta nova temporada de exames. O servizo volverá co inicio do curso. Co mes de setembro chegan os exames. Moitos alumnos galegos atopáronse cun contratempo inesperado. E que este ano non hai servizo de buses escolares que os achegue a todos os centros para facer os exames. É o que ocorre neste colexio público do FEAL en Narón, onde 99% dos alumnos viven a varios kilómetros da escola e non poden ir a pé. Por este motivo, a directora púxose en contacto coa consellería. E a resposta foi que este era un servicio mal utilizado, que os nenos non utilizaban. Non é certo, porque no FEAL o viñan utilizando todos os alumnos que estaban pendentes de setembro. Son este centro naronés, máis de 100 alumnos precisan do transporte escolar para ir aos exames. Hoxe, cada un tivo que chegar ao centro polos seus propios medios. Pois por el motivo de los autobuses, que non hai autobús, sino nos poden traer os padres, os hermanos, e por eso no, algunos temos que orientar, sino non nos poden traer nosos padres. E por el problema del autobús non poden venir todos tamén. Mañá os alumnos terán que volver buscar a forma de ir á escola, xa que o servizo de transporte escolar non se restablecerá ata o inicio das clases.